A Rúa Serra de Pontevedra volve a acoller un ano máis a Feira do Mel. Así é todo, nesta 30ª edición afectou de cheo a crise da Covid. Por unha banda, o número de postos reduciuse a 7 e co obxectivo de garantir a seguridade de todos os asistentes, este ano hai tamén limitacións en cada unha das casetas. Circunstancias un pouco especiales por o do Covid-19. En principio non íbamos a facer feira, desde o Concello non estábamos aí tan moi seguros de poder facelo, e a última hora decidimos facer non os 9 días de costumbre, facer 3 días e medio e estar presentes, que é importante. A pesar das limitacións establecidas pola crise sanitaria, o Concello de Pontevedra decidiu finalmente celebrar esta edición da Feira do Mel, algo esencial para os apicultores. Paréceme perfectísimo, porque a xente tamén ten que traballar e vivir, o sea que non... A ver, coas medidas sanitarias adecuadas, pero nós necesitamos tamén traballar. Non sei a primeira que facemos, desde que pasou todo isto. Canceláronnos moitas feiras, entón pensamos que esta non a íbamos a poder facer. Ao final tuvemos a suerte de que, o Concello arriesgou e dixo, con todas as medidas de seguridade, con todo o que haxa que facer, pero vaise facer. Eu precisamente organizo a feira do Mel de Vilagarcía e non creo que se faga, porque normalmente ali facémola en noviembre, para lá non creo que a cousa vaya a estar como para poder facer nada. Nesta Feira do Mel de Pontevedra podedes atopar unha gran variedade de artigos, dende as meles máis clásicas ata produtos de cosmética ou cervexas. Temos de eucalipto, de multifloral, temos un montón de produtos, polen seco, despois xa temos máis o que na cosmética aloe vera 100% natural, temos aceite de almendras tamén natural, chocolates bio, caramelos, xabóns, un pouco de todo. Temos unha mel de flores que deixamos cristalizar, batímolas a baixas revolucións para que se faga unha crema e añadimoslle pole, propóleo e xalea real, co cual queda unha crema con un sabor bastante potente e que é moi bo para subirlle as defensas a xente cando estamos así un pouquiño baixiños. Temos cervezas que facemos habitualmente e tamén edicións limitadas como a Hidromel, que non é cervexa, por suposto, e a Imperial, que é unha cervexa feita con café. Iso si, este ano os asistentes deberán confiar plenamente na opinión dos apicultores, porque non está permitido probar os produtos antes de mercalos. Por estas medidas non se pode dar probas, nin probas de mel, nin facer os talleres que facíamos de extracción de mel indirecto. Habrá que facer bastantes cambios. Este ano, por exemplo, non podemos ter villa de cerveza, pero a xente leva as cervexas, hai variedade, entón, normalmente levan packs surtidos para poder probar as variedades que temos. Hai moita xente que ás veces non leva un tipo de mel porque non sabe cal é o paladar que dá, entonces queda así, e se o levo non me gusta, que pasa? Pois, a pandas. A Feira do Mel estará dispoñible ao longo desta fin de semana, horario de 10 a 2 e de 6 a 10. O domingo soamente estará aberta de 11 a 2:30.